Gustaríache que os teus fillos naceran nesta miseria? Non. Ten cuidado, non nos vai a ver alguén. Aquí. Cando me levas contigo a cidade? Ainda cedo para iso. Veña, imos para dentro. Mira. Non vai dar feito. Matarán un canto saia do penal. Marante coñece ben a comarca. Pois daquela terás de que dicir que non o vas a acompañar. E ti pensas que eu conto con ese desgraciado? Entón, cal é o problema? É que non o entendes. Antes de encontrarse comigo, Marante intentará recuperar o que roubou. Eso temos que esperar por él para quedarnos cos cartos. Poide que teñas razón.
Veña, non é cousa de telo esperar. A que ven isto? Quen é vostede? Deixa esa pistola. Que fai vostede aquí? Non te movas, Juan. María, Onde están os cartos? que estás a facer? Que onde están os cartos? Non